contratos ahora están vinculados a ese tipo de contratación. En este momento, digamos que quedan un poco como ilegales, non se pode facer ese proceso de que estamos falando. Entonces, iso está encarecendo os propios contratos. Ti neste momento deixas de ser competitivo, mismamente en Europa, ou estar basado teus precios a hora da contratación de buques sobre eses precios finais que resultarían deses desgravamens. Que temos que ter en conta que si se aplican en outros países de Europa. Aquí a cuestión é que uns aplican dunha maneira e outros aplican de outra. Tamén é diferente según tamén, digamos, as diferencias fiscais que hai en facenda en cada un dos países. Hai, digamos, fórmulas que pa un país valen e pa outro non. Entón, aquí a cuestión é todos teñen ese tipo de axudas, entre comillas, fiscais. Aquí a cuestión é que se vai solo a por un. Aquí temos casos múltiples, se carga o agro, se carga a gandería, van a pola pesca e ora é outro setor máis. O máis feble é o que se ataca realmente. O que está claro é que estamos vivindo unha situación complicada. Podríamos, se nos levamos a vista atrás, podíamos estar comparando un pouco, ainda que é totalmente diferente o que foi a reconversión naval. De feito, realmente, isto ven sendo unha reconversión naval encuberta. Aquí o que se trata é un pouco de repartir o mercado que hai entre os máis grandes, digamos, os que teñen máis peso político na Unión Europea. E aquí o que se trata é de acabar realmente co sector. É dicir, o sector ten que ter unha resposta inmediata a través dunha moratoria ou de que se tomen as medidas necesarias para que se poda refinanciar mentre non se toma unha decisión, porque realmente o que se está xogando é que a industria auxiliar se vai ver abocada ao peche e os astreleiros van a estar indefinidamente parados hasta que haya unha resolución a isto. Os pasos é que isto hai que movelo. De feito, se tivemos unha asamblea de delegados no naval onde se discutiu realmente como está a situación, unha situación, volvo a repetir, grave, porque realmente nos estamos xogando o que é o sector, e temos que darnos conta que é un sector que para a nosa cidade é dunha importancia vital. Estamos falando de que move un 30% da riqueza da cidade, o sea, non é unha broma. O sea, non son solo, en cuestión económica importante, en cuestión de traballo tamén ten unha incidencia bastante importante. Estamos falando de 10.000 postos de traballo directos, pero non temos que esquecer de todos os postos de traballo indirectos. Quero dicir, o sector naval, eu non me canso de repetir que non só son os asteleiros ou son as empresas auxiliares. Hai moitas empresas que viven do sector naval. Empresas de transporte, empresas de bens de equipos, empresas de materiais. Todo o que conleva un sector da importancia do sector naval indirecto é importantísimo. E sin esquecernos realmente a incidencia que ten no que é na economía da cidade, estamos falando do comercio. Ben, nos o que temos claro é que desde a CIGA xa levamos dando a voz de alarma desde fai moito tempo. De feito, están aí as convocatorias que temos feito. Nadie pode decir que nos hayamos mirado para outro lado. Nos levamos desde o ano pasado, final do ano pasado, xa íbamos dicindo a situación a que íbamos a chegar. Lembrémonos aí do 14 de abril, unha manifestación en defensa do emprego e do sector naval, outras movilizacións que se ten dado en Santiago, aproveitando que un partido político en concreto pois fixo unhas propostas para discutir no Congreso, en este caso no Parlamento da Xunta. Nos apoiamos esas propostas. Ese fixeron movilizacións en Santiago. Creo recordar que se foron dúas as que se fixeron agora. Quero dicir que nos estamos dando os pasos que consideramos importantes para que isto, digamos, que manteña a tensión que debe ter, porque se estaba mirando un pouco a situación. Neste momento, sí que a situación, digamos, que se complicou máis,
E sí que é necesario realmente o noso consideramos que haya unha implicación real da cidade. Quer dizer, é chegado o momento en que isto xa ten que xa pasar as fronteiras do propio, digamos, do propio sindicato, non? E aquí hai que englobar a toda a sociedade, porque realmente, volvo a repetir, nos estamos xogando que o futuro do sector, e sería un perxuicio incomparable o que sería que desaparecer o sector naval en Galiza, e sobre todo para comarca como Vigo, ou mismamente para Ferrol. Entonces creo que é o momento de que todos nos sumemos e que hai que empezar a moverse. É unha cousa que non se pode demorar máis. Temos que darnos conta a situación que arrastramos, que non é unha situación que surdiu ahora de repente a través do Tarlís. Nós temos que ter en conta que esta situación xa vén dun ano para atrás. É dicir, temos o 99,9% das empresas auxiliares en ERE, temos as teleiros en este momento que tamén están en ERE, e esa é unha situación que non se pode prolongar. Nós xa temos dito por activa e por pasiva que isto tiña uns prazos. A cuestión da carga de traballo era vital, era importantísimo. O sea, hai un momento en que se empeza xa os prazos a acortar. Estamos falando de que a maioría de traballadores xa ten gastados os 6 meses de ERE. As empresas tamén nesta situación, e sobre todo visualizando que non hai futuro, estamos falando de contratación, nos próximos meses se empeza a complicar a propia estabilidade económica das empresas. O ERE, todos sabemos que, digamos, que é unha medida momentánea, unha medida que resolve os problemas nun momento dado, pero non é unha medida que resolve os problemas a 1, 2 ou 3 anos. Aquí non se pode estar basándose no ERE moito tempo. Digamos que xa pasamos a línea donde agora xa os ERE xa poden pasar incluso a ser extintivos, é dicir, nos estamos xogando a propia viabilidade das empresas. E sobre todo, volvo a recalcar, o tema do Tarlís, que o único que fai é realmente ese pequeno futuro que se podía viscar aí de alguna contratación, realmente o tirou por terra. Entón, ese é o objetivo prioritario. O objetivo prioritario é que se podan acabar contratacións a través dunha moratoria ou que se tomen outra serie de medidas económicas para que se podan dar eses pasos na contratación mentre realmente Europa non tome unha decisión, porque senón isto non ten saída, iso está claro.